Un menor perde a vida na Coruña nun accidente doméstico. Todo indica que puido enredarse cos tiradores dun store. Un veciño alertou do suceso e os servizos de emerxencia non puideron salvarlle a vida. Traxedia na Coruña. Hoxe, no termómetro. 12:16 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no termómetro con esta historia terrible coa que arrancábamos hoxe o programa. Aí na Coruña, esta madrugada falecía un menor de 2 anos nese inmoble que están vendo onde está Óscar Cruz. Todo apunta a que, pois asfixiado por un store. Óscar, estás cun veciño que antes xa escoitábamos que segue en shock. En shock, pois creo que como todo o barrio, porque levamos por aquí pois toda a mañán, estamos falando tamén coa xente que se achega a intentar saber un pouquiño máis, intentar entender entre todos un pouquiño como puido pasar isto. Iván, ti escoitáchelo todo, xa desde o principio do programa xa nos contaches que incluso ese berro inicial da nai, non? Como foi isto, Iván? Pois a cerca das 12 da noite escoitamos un berro terrible de meu fillo, enseguida fomos a Ventá, que eu vivo aí ao lado, que o primeiro que vimos é 3 coches da Policía Nacional, unha ambulancia, algúns familiares na calle e tal, vemos un neno no colo dunha das persoas e pensamos que era del, pero non, nese momento dímonos conta de que os da ambulancia estaban traballando cos persoas maiores, estaban entrando na casa e saindo, pero iban con moita calma, entonces temímonos o peor. Claro, porque en principio entendo que pensaba moita xente non que podía ser unha pelexa porque se veía a policía e tal, pero rapidamente dades vos conta de que non, de vedes esta nai... Correcto. De feito, tratábamos de ver se a policía levaba alguén ou se estaba interrogando alguén ou se levaba alguén preso, porque dixemos, tivo que pasar algo grave, non? Pero non, xa cando vimos que a policía estaba máis a un tema de xestión, de feito chegaron 2 persoas de psicólogas para a familia, os berros e lamentos eran constantes, e claro, vimos que estaban todos desolados. Incluso chegaches a ver, Iván, o coche fúnebre que chegou, non? Correcto, xa no último momento que se foron todos os coches, a maioría dos coches, chegou un coche fúnebre, e xa vimos que o desenlace estaba feito. Porque a imaxe que viches, de feito, entrando aí no coche fúnebre, era unha camilla como moi pequerrechiña. Era unha camilla moi pequena. Xa dixemos que, claro, eso estaba claro que había sido, por eso o berro, por eso tanto lamento. De feito, todo o barrio volcouse, porque en canto salimos a Ventá, todos os veciños aparecían nas súas respectivas ventás, estábamos todos asomados, e incluso alguén baixou algunha chaqueta para familiar, porque había outro neno no colo, como dixen antes, supoño que para taparlle do frío e demais, pero terrible. Terrible a situación, e xa vedes que o que contaba Iván e o que se sinte agora tamén no barrio, todo o barrio volcouse con esta familia, todo o barrio volcouse intentando axudar e aportar o que poida, e a situación aquí todavía é pois de estar en shock completamente, Rocío. Grazas, Óscar. Vaya relatos, hai novidades, nos pide ese paso, compañeiro. Claro, imagínense ese rapaz que estaba ainda recordando en esa nai ese berro de meu fillo, terrible. Todo apunta, como dicíamos, a ese store no que se enredaría o pequeno. Ollo cos accidentes domésticos e os menores nas nosas vivendas, Bernardo. Sí, están entre as principais causa de morte, ollo, entre menores de 1 a 14 anos aquí en Galicia. Dos menores que se asisten na nosa comunidade por accidentes domésticos, o 20% requiren ingreso hospitalario, o 5% desgraciadamente acaba falecendo e máis dun 40% sofre secuelas. Sí, son o principal motivo de secuelas físicas e psíquicas irreversibles durante a etapa infantil. E cales son as causas máis tratadas en menores? Traumatismos por caídas accidentais, queimaduras, atraguamentos ou precipitacións dende grandes alturas. A pasada noite boa, sen ir máis lonxe, caía pola ventá tamén un menor aí na cidade da Coruña, no barrio de Xuxán, que acabou falecendo no hospital. Ou hai anos, en Fisterra, faleceu un cativo de 8 anos polo mesmo motivo. Quedara na casa co seu irmán mentres a súa nai asistía ao enterro da avoa. Son só algúns casos reais para concienciármonos
pois, de que temos que preparar o noso fogar para os máis cativos. É esencial instalar protectores en escaleiras e portas, asegurar ventás e retirar ou cubrir mobles que teñan as puntas duras. Os expertos aconsellan, ademais, ter as piletas valadas completamente ou berces ou camas afastados de ventás e sen cortinas que podan dar lugar a estrangulamentos. Ademais, os barrotes dos berces non deben superar os 6 centímetros de separación entre eles, pois para que non quede espazo para que quede atrapada a cabeza ou algunha outra extremidade. Cando falamos de nenos, todas as precaucións son poucas para evitar as desgrazas como as que coñecemos hoxe. Pois sí, ese barrio dos Mallos consternado. Carla, toda apunta a que eso, bueno, pois esas tiras do Store afogaron o pequeno como nai e que non hai palabras. Como nai é unha traxedia absolutamente insuperable. Non hai palabras para consolar a esta muller. Solamente decir que, bueno, pues que a fatalidade está aí, quero decir, non podemos botar a culpa porque é unha fatalidade, ninguén vai pensar que algo así poida acontecer. É certo que cando temos os nenos pequenos sempre pensamos que hai un anxo da guarda que os protexe, non? Porque ás veces os nenos teñen caídas ou pasan cousas que dices, pero como é posible que non lle pasara absolutamente nada, non? Pero tamén existen estas tragedias, non? Toda a precaución é pouca, é certo que decía Bernardo, pero é imposible tampouco prever absolutamente todos os accidentes e todas as tragedias. Claro, porque eu penso, Gloria, que con nenos o risco cero non existe, non? Nunca non existe, nunca. Eu digo de verdade, penso así, que un neno chegue adulto é un milagro. Porque en 24 horas a cantidad de cousas que lle poden pasar ao neno no entorno que o ten que protexer e que de feito protexe, que é a súa casa. Que a maioría, non sei como estará a estatística, pero seguramente a maioría dos accidentes se producen dentro do fogar dos nenos. Son accidentes, bueno, o desta familia é impensable, non quero saber como estás a nai ahora mismo, en fin. Pero bueno, que che pode pasar de todo. A min meteuseme un neno dentro dunha nevera. Destas cousas que acabas de comprar unha nevera e veñen a recoller a outra, que estaba a que viñan a recoller ali, pois nada, pois o neno dunha amiga, que vamos, para min como da familia na casa, meteuse dentro e o neno non aparecía por ningún sitio. Eu non me atrevía nin a mirar por a ventana. O neno non aparecía, o neno cerrou a porta, chamábalo, non oías hasta que alguén conseguiu oírlo. Claro, estábase acabando incluso o oxígeno porque cerrou e selou. A quen? Como abriu aquel, se era un mico? Como abriu a nevera? Sí, é como agora non todos nos imaginamos, Hugo, pois esos stores que moitas veces pois, temos na casa que lle sobran centímetros de corda, claro, nunca pensas que o neno, pois xogando, se pode enredar con eles, claro. E que nunha casa todo é susceptible, ou prácticamente todo é susceptible de provocar a morte a un neno, a un menor. Esa é a realidade. Co cal, efectivamente, moito cuidado, sempre ter vixiado na medida do posible os máis cativos, pero é que todo, e máis agora que hai xa a nivel tecnolóxico de todo, que se pode levar algo a boca, hai un atraguamento, é dicir, hai múltiples e cada vez máis utensilios nunha casa que pode provocar a morte nun menor, co cal, efectivamente, moito cuidado, pero que todo é susceptible. E logo tamén salientar o traballo dos psicólogos que foron rapidamente, que dende logo sempre axuda, que agora menos mal, non, que se está poñendo, en fin, en valor o traballo da psicoloxía, dos psicólogos que poden axudar aos pais, aos amigos e demais familiares a levar este terrible suceso. Sí, dende logo unha aperta para esa nai, para esa familia, dende todo o equipo do termómetro. Bueno, 12:25 do mediodía, continuamos por